que ti, Luis. Alobeira Today. Arrincamos. Sen sabelo viaxamos, sen mapas son punto de encontro, que o destino tiña nun libro escrito no lombo. Non me vestín para a ocasión, deixei a porta aberta, tan só deixamos que as voces trocasen muros por xanelas. E así comezaron as crónicas, así as verbas fluíron. Os trópicos e os meridianos empurraban a terra, facéndose acenos cuidadosos para non levantar sospeitas. Rastros, montes e praias, pedras, flores e areia, foron facendo escolma, reflectida en verbas estrelas. E así comezaron as crónicas, así as verbas fluíron, facendo que o tempo parase na procura dun novo camiño. E así comezaron as crónicas, así as verbas fluíron, facendo que o tempo parase na procura dun novo camiño. A forza dunha onda que fai venir a rocha, e as nosas mans como vides, que o sol medran con cortas. De mares e interiores faise o corte segredo que un día un alquimista mesturou con proxecto. Así comezaron as crónicas, así as verbas fluíron. Moi boas, benvidas, benvidos a unha nova entrega, a primeira desta quinta tempada das Conversas da Alobeira. E quen ven desta volta? Xa o vistes na intro, non vos vou facer agardar máis. Temos con nós a Laura Veiga. Benvida, Laura, Hola. a esta nova tempada das Conversas da Alobeira, que é un formato que me encanta, pero que tiña así como tiña abandonado aí. Entre todas as cousas que facía a Alobeira Today, pois estaba aí as conversas, xa volverán, pois volveron. Voltaron volveron ou volveron. Volveron e con É Laura que Veiga. faz moitas cousas, Fran. Sí, demasiadas. Quizá debería quitarme de algo, Temos con nós a Laura Veiga, que se non a coñecedes, é xornalista, é divulgadora divulgadora menstrual. Non, sexóloga. Sí. Viste máis sexóloga. Sexóloga e divulgadora. Aparte, outra cousa que flipei é que es animadora de tempo libre. Flipa, Sí. tío.
Sí, tiña Non te lo que esperaba. sacar algo de pasta cando estaba na carreira. E a verdade é que, pois, polo menos estaba en festas e xogando. Me parece un traballo bastante Un traballo, bastante divertido. traballo cookie, sí. Claro, o sea, moitas veces eu traballaba en bañador porque estaba na piscina. Que guai. Eso non o pode dicir todo o mundo. No, no, no. Bueno, eu traballei en pantalóns cortos e náuticos durante 4 meses, debo dicilo. Guau, E o pantalón pasei consos e e náuticos. náuticos, paseino moi ben. Primeira pregunta, ineludible pregunta nas conversas da Lobeira, porque hai cousas que cambian, como os logos que Mm. vistes, como a cor do neón, como algunha cousa máis, vale? Hai cousas que sí cambian, pero hai cousas que non. E a pregunta das preguntas das conversas da Lobeira non cambia e é ineludible. Sábenche os chícharos? Ah, Dios, non me des un disgusto, depende. Depende, disque. De que depende? De que non señan chícharos ou de que os señan? O sea, non son capaz de comelos sós, porque non me gustan. Pero se van metidos con cousas, sí me Ah. gustan e aparte os cociño bastante. É dicir, chícharos sós, no, chícharos con cousas, sí. Sí, Poderíamos con iso poñerte no team chícharos. sí. Porque claro, que te diferencia a ti que non che saben sós de alguén que os come ata cruz? É un amplio marxe ese. Uf. Cruz non os comería. No, bueno, a min tampouco me saben, cruz. Outra das preguntas, aínda que Laura máis eu xa fixemos cousas xuntos, xa estivemos na Culturgal o ano pasado, que levou aí a Culturgal super mega profesionalmente ben, e xa estuvemos xuntos moitas veces, xa temos falado longo e tendido, mais debo facer estas 3 preguntas para equiparar co resto, para ver en que difires co resto de Vale. atendentes ás conversas. Entón, seguinte pregunta para Laura Veiga é praia ou monte? Diríache monte porque sí que son unha persoa moi de auga, pero sobre todo auga de río. Ben, das miñas. In río, aí a tope. Porque ten unha cousa de boas o río. O río ten a auga moi fría, pero os que somos das rías altas, a auga fría tamén está no mar. E ten un hándicap o mar, ten unha cousa mala o mar, que é que tes que lavar as areas. É dicir, son moi pegañentas, vale? Son de concha, Sí, son areas aparte, moi pegañentas. aparte o sal do mar que eu sí que o noto moito na pel. Entón, sí me gusta o mar, pero prefiro o río. Bueno, quero pensar que a xente que nos está vendo está nos a escoitar. Dicide por aí co dedo para arriba ou algo, que nos estea vendo, que comente. A ver si vai Quero ser que non nos pensar que están sí. escoitando. Ben, terceira pregunta, última destas 3 preguntas prototípicas para romper o xeo, e é aldea, vila ou cidade? Toma ya. Cidade non, eso seguro. Ben. Entre aldea e vila, eu creo que varía un pouco, pero agora mesmo diríache que aldea. Aldea. Ben, aldea. Anotado aquí. Entón, procedo agora, como sempre, a xente que non estades no mar está Aquaman, no río non hai ningún tío bueno. Como que non? Cada vez que vou eu. Okay. Bueno, procedo como sempre, para a xente que non adoita ver estas cousas, que non adoitaba ver as conversas, procedo a lanzar a pregunta de tuiteiro, vale? A pregunta do tuiteiro, que é unha pregunta moi profunda, que tes que atender, a ver se as coitas ben, tes que atenderlle. Vale. Espera, porque coido que a teño... Espera. Recordades o inicio, é dicir, os primeiros recordos, os primeiros cheiros, as primeiras imaxes. Se vos concentrades, pechades os ollos
Sodes quen de ir a ese sitio onde pasabades os mellores intres das vosas vidas? Onde era? A que eu lía? Que se escoitaba? Pois, onde era, Laura? Pois, xusto estive pensando nesto outro día. non porque Facendo mo trampa. for... Estiveche No, facendo no, trampa. no. De feito, Estudiache non, para as conversas. non estudiei. Pero sí que estive pensando outro día porque para min ese lugar é a Illa de Arousa. Porque teño moi bons recordos ali e aparte é un lugar que a min me parece como moi máxico e que sempre asociei con, sobre todo con tempos de conectar comigo mesma. Pero xusto estiven falando outro día sobre pois a que lugares acabas asociando recordos e se vivirías neles. Eu, por exemplo, sí que teño claro que non me gustaría vivir na illa, pero aínda así é un lugar o que sempre acabo volvendo. Vale, que cheiro che ven á cabeza como o primeiro cheiro? A mar. A mar en tiempo revuelto. A mar. O cheiro a mar que é moi típico, verdade? Ese cheiro así como a algas, Sí, eses ademais pratos. me parece distinto, agora que falabas do das Rías Altas, me parece moi distinto o cheiro que hai na Illa de Arousa, por exemplo, que nas Rías Altas. Sí, dende logo. Ti vas a Cedeira non huele igual que no Porto de Vigo, por exemplo. Bueno, Bueno, o Porto de Vigo non quero nin cheiralo, pero vale, e que sons che veñen á cabeza? Que sons lembras así de cando eras diría aí Nolita, a nosa veciña da Lobeira, unha mantequiña? pois son sí que che diría os do monte, porque na miña familia facíamos moito de ir recoller setas cando chegaba o outono e ademais como que o outono é unha das miñas estacións favoritas, a miña estación favorita, entón sí que o asociaría con todos os ruidos que hai no monte, cando vas pisando as follas, cando as árbores se van movendo e demais. Venme agora mente estúpida teño. E venme agora á cabeza a escena de Top Secret, a película esta que é completamente absurdo, é humor absurdo, cando van polo monte, van facendo ruido ao pisar as follas e toda a pesca, e un diante de todo fai shhh, e de repente deixan de oírse as follas. Sabes, si caminan polo monte non se escoitan. Oe, dime unha cousa, eras cando nena, que hai pouco que eras nena, cando nena eras nena de xeonllo pelado, de zoupar e de tal, ou eras a típica que asentaban nunha silla e ali quedabas? Era, sigo sendo. De feito, agora mesmo teño a perna hipermazada porque a semana pasada fun ao supermercado e tropecei co carro que me acuchillou a perna de arriba abaixo e a teño chea de feridas e un moratón, pero que alucina. Pero escoita, pero entón que eres? Zoupona ou que? Sí, moitísimo. Entón, non ten solución. Pero zoupona é como me di a min a miña Lucía Lady Drama, sabes, de en plan falta de fútbol, aí agarrando o xeonllo, ou eres zoupona o xeito de miña curmá, que se fai máis dano levantándose dicindo que está ben que na caída mesmo. Estou ben. Sí, non me queixo moito, a verdade, pero porque levo sendo así toda a miña vida, entón xa está máis que asumido. Xa tes callo. Normalmente o que pasa é que sí que me fago moito dano, entón me quedo sentada un cacho no chan dicindo necesito respirar, respiro un cacho e xa me levanto e pa seguinte. E non che pasa cando se fai este corrillo de pseudo doutores e doutoras de plan, déjame a mí, yo soy médico. Non che pasou nunca iso, de en plan de está bien, Jo, pois creo que non. Creo que non.
Que Eu igual vi tamén di moito da xente, porque cando me pasou isto do carriño, eu estaba saindo do supermercado e me sentei na acera porque pensei que vomitaba da dor que tiña e non se achegou ninguén. Así que igual di máis da xente. que merda de sociedade vivimos. Bueno, a ver, espera que nos diga a dietista aquí, di as gaivotas tampouco son as mesmas, non son as mesmas as do norte que as do sur. Mira, esta é unha pregunta que igual deberías incluir, porque eu estou namoradísima das gaivotas e diríache que son un dos meus animais favoritos. En serio? Me fascinan, claro, pero sinceramente creo que son das poucas persoas. Que lle quere as gaivotas? Sí. Vamos, das que eu coñezo, así. Pero eu penso que a xente de interior quérelle aos animais así, sabes? É como, non sei, os que non vemos moito raposo queremoslle moi ben o raposo. Ao que lle comeron as galiñas 3 veces, ao mellor non lles quere tan ben. Sabes? É dicir, todo é a realidade na que vivas, non? Pero eu non son de interior. Pero o mellor non Ah, viche as gaivotas malas que hai en Ferrol, sí. porque son malas, son perras, Vivín as de CIES. Uf, pois esas son me rouban GoPros. Bueno, oe, cando chegas a lembrar, porque estou indo de memoria, non teño nada apuntado. Xa, bueno, comentei a Laura antes de comezar que preparei un guión, unha escaleta toda chula, tal, escribina, imprimina e quedou ali na impresora. Ali está, mañá recollereina e gardareina. Entón, chegas a lembrar a primeira vez que dixeche eu quero ser e o que dixeche? Por exemplo, eu sempre dicía eu de maior quero ser condutor de ambulancias. Foi o meu primeiro chollo así que eu dixera de tal. Chegas a lembrar iso? Sí, eu tiña dúas opcións. Unha que sí que verbalizaba máis e a outra non a verbalizaba tanto, ou polo menos non se non había confianza. A que sempre dicía era que quería ser veterinaria. E de feito, esa non se me pasou igual ata o instituto. O sea, era o que eu tiña na cabeza igual desde infantil ata o instituto. E a segunda opción era a espía. Guau! Casi o mesmo, non? Sí. Chegache a estudar algo de criminoloxía ou algo diso? No. Bueno, sí. De criminoloxía, sí, porque me acabou gustando moito, non tanto polo nivel de espionaxe, senón pola parte máis psicolóxica e de entender como funcionan certos comportamentos. E na carreira, cando fixen xornalismo, eu fixen un ano en Alicante. E ali tiñan unha optativa que era xornalismo e criminoloxía. É que criminoloxía está ali, non? Criminoloxía está na Comunidade Sí, Valenciana. xusto. E sí que collín esa optativa, tiven que de feito tiña como 4 profesores, 3 eran terribles, pero unha era bastante guai, e logo sí que fixen un curso destes de un día na UNED, por curiosidade. Bueno, pero está ben, é dicir, ao final, pero digo eu, cando te desencantache do tema da veterinaria? Realmente, é que claro, isto pois un pouco percal. Cando me din de conta, primeiro, de que non me gustaban as ciencias, que dirás, e logo fixeches divulgación científica, sí, pero... E logo, cando realmente me din de conta de que sendo veterinaria ia ter que ver a moitos animais sufrir e que seguramente non me apetecería vivir iso día a día. E logo realmente que acabas lidiando máis cos humanos deses animais que cos propios animais. Creo que non son a mellor persoa lidiando con outras persoas. Eu, como persoa que cadrou varias veces preto de ti, non teño queixa, Non debo... No, jolín,
Por exemplo, como o traballo de xornalista sí me gusta. Ao final estou lidiando con persoas constantemente, prácticamente todos os días, pero son pois entrevistas curtas, conversas que sei máis ou menos por onde van ir, e lidiar con persoas que me caen ben, pois sí o levo ben, pero E con persoas en xeral, no. hai unha cousa que non dixeche, e ao final un Que- xornalista fai a unha persoa o que máis lle gusta a esa persoa, que é hablar dela mesma. Sí. Entón, como o xornalista é o que fai as preguntas, pois claro, as persoas encantadoras co xornalista. Ai, pois sí, pois tal, pois, pois no, pois non sei que. Sí, sí, eso é así. Vale, pasas polo colexio, imagino a unha Laura aí, a que xogabas no colexio? Cazabades grillos? Eh, sí, Cazabades grillos? a buscar bichiños por aí, pero eu os levaba para casa e os metía na casa, vivos. O Ai, sea, xa, sempre digo, eu realmente sí que estou super contenta coa relación que me deixaron ter cos animais, porque claro, eu tiña pois compañeiras que mellor os seus pais eran como vai, que non queremos ter un can porque enche todo de pelos, mancha moito, non sei que, eu bitiños. liberei un formigueiro enteiro na miña casa porque se me rompeu. Tiña os bichos bola. Sí, Eses as cascudas os estas, collía. cochinillas son en castelán, non sei como se chaman en galego, tería que miralo. Ou non coñezo. Non o sei, é que eu sempre os chamei bichos bola. Pois eu os metía nunha caixa no patio e esa caixa a levaba para casa e os soltaba todos dentro da casa. Jova, E así tamén con caracois, mi madre, habían que estar contentos na túa casa. sí, supoño que Bueno, sí. cando foi ese primeiro momento no que chegas aí á casa, no? E díxese, papá, quero ser artista, pero dicindo, eu quero estudar xornalismo. De que realmente o dixen como un par de semanas antes de selectividade. En serio? E ata daquela que tiñas en mente? Nada, o sea, eu E ti que vas facer, Lauriña? Pois, xa vou. basicamente, o sea, a miña traxectoria foi máis ou menos como en segundo da ESO ou algo así, xa tiña bastante claro que non ia acabar facendo veterinaria, pero non sabía que quería facer. Pensei tamén en traducción, porque é certo que me gustan moito as linguas, pero ao final cheguei á conclusión de que me gustan máis como hobby e non como traballo. Despois fixera como un par de cursos de fotografía, entón, pois, pensei que por aí, pero volvíamos ao mesmo, me gustaba máis como hobby que como traballo. Claro, xa tiña que escoller as optativas de bacharelato, realmente eu non sabía que quería facer, entón dixen, pois vou escoller cousas que me gusten e xa está. De feito, eu fixen letras puras, por iso que dixen de que pasaba bastante das ciencias. Entón, collín latín e grego porque me gustaban, literatura universal porque me gustaba, e historia de arte porque me gustaba, debuxo artístico porque me gustaba. Xa. Entón, como, non sei, estaba xa sabendo que ía preparar selectividade, pero non sabía que ía facer da miña vida. Tamén pensei maxisterio, pero realmente tampouco tiña claro, máis ou menos polo mesmo de estudar veterinaria, que ao final lidias máis cos pais que cos nenos. Entón, pois, non sei, o sea, un día escoitei a alguén dicindo que ia estudar xornalismo, metinme para ver como eran as asignaturas e dixen, Tamén. pois eu creo que isto me pode gustar. Fixen selectividade, entrei e realmente agora mesmo non me imaxinaría estudando outra carreira.
Porque, O sea, porque sí me dicías, imaginaría estudando outra por hobby, por aprender. Pero como outra carreira base sobre a que exercer a túa profesión, non me imaginaría outra. ok. Entón, porque digo, lin nalgures, non lembro ahora onde, porque non teño o apunte diante, pero lin nalgures que ti dicías que levabas contando historias dende case que tes acordo. Que eras Mm. moi fantasiosa ou que? Sí, eso era, claro, logo supoño que cando vas tomando como decisións, vas mirando para atrás e ves como pequenas cousas e pequenas pistas que vas tendo. Pero realmente no momento de tomar a decisión, eu non era consciente de nada, pero sí que cando éramos pequenos, eu teño un irmán que ten 4 anos menos que a min. E nos gustaba moito como xogar creando as nosas propias historias e demais. Cando, pois non sei, eu debía de ter como 8 ou 9 anos, sí que me regalaron a miña primeira cámara e facíamos vídeos. Entón eu lle indicaba ao meu irmán como tiña que actuar, o sea, creábamos a historia entre os dous, el como que ia actuando e eu ia gravando. E moitos deses vídeos era eu facendo de presentadora dun telediario. Que dis? Sí. Hai un... Se o ve logo igual me Mataba por mata. ver un. No, non, eso sí que creo que non vai sair de ningunha parte. Pero hai un na que xusto eu estou contando que atraparan a uns piratas intentando secuestrar a unha persoa. E logo como que enfocaba a meu irmán que estaba tirado na cama con feridas que eu lle pintara cun rotulador vermello pola cara. Sí, cousas que se facían daquela. Sí, cousas que se facían. O sea, enfocábalo aí e era o Claro, tipo que eu contaba a miña película de pois está vivo de milagro. que ostris. Bueno, entón, decides un par de semanas antes da selectividade, das agora ABAU, para os modernos que non saben o que era a selectividade, decides que vas a estudar xornalismo, arrincas para xornalismo, estabas moi lonxe da túa casa, tiveche que pasar a vivir a Compostela, DC. Sí, o sea, eu son de Gondomar, bacharelato acabeino en Ribeira, e meus pais xa estaban daquela vivindo en Ribeira. De Ribeira a Santiago hai como unha hora, sí, unha hora, 50 minutos, pero sí, marchei a vivir para Santiago. E como foron eses anos tolos de universidade? Agora Eh, agora que non nos escoitan teus pais. pois non o sei, o sea, creo que desfrutei moitísimo, pero é certo que eu tampouco son como unha persoa que lle encanten como moitísimo as festas, aparte, desde sempre me dá o sono super pronto, que sí que saín bastante de festa, non vou dicir que non me emborrachei porque sería mentir, pero non creo, o sea, creo que hai xente que desfasou moitísimo máis que a min. Eras máis de tardeo, ti eras máis de tardeo xa daquela. Sí. Oi, vin tamén no teu currículum vitae que tes aquí nesta páxina de Wix, que fixeche moito voluntariado. Ujú. Sí, E máis, coincidindo coa época de universidade. Que pasa, sí, dá puntos o voluntariado ou como é? dá puntos, pero eu non o sabía e non os collín. Realmente creo que é por iso que eu non sabía moi ben pois, que quería facer coa miña vida e realmente eu creo que agora como me construín a miña profesión e todo é basicamente porque non son capaz de facer unha única cousa e quedarme quieta nesa única cousa. De feito, sempre digo que a min me encantaría como que me deixaran probar distintas profesións durante un mes. En plan,
Unha cousa que me gustaría moitísimo, que a todo o mundo lle parece super aburrido, pero a mí me parece fascinante, me encantaría pasarme un mes ordenando o arquivo dunha biblioteca. Pero Dios, tamén me gustaría pasarme un mes como arqueóloga, un mes como educadora ambiental, non sei. Entón, o voluntariado para min era a maneira de facer todas esas cousas. claro, de poder facer todo iso Non sen me ter de que pagaban, formar pero a fondo para iso. sí. Bueno, está ben. É un pouco, sí, é un pouco, o meu chollo é un pouco así. É dicir, ao final tes a oportunidade de cada 2 anos cambiar. Cambiar Ujú. diametralmente, ademais, moitas veces. Eh, digo, entón, estás na universidade, sacache ano por ano, entendo. Ti tes Sí. pinta de ser unha tipa estudosa, de decir, no, voume, hoxe non saio que vou chapar pa a semana que ven e tal. Non porque ti estudiar Bueno, o día no, realmente teño que dicir que, en fiaba moi. realidade no. O sea, sí que cando tiña que poñerme a estudar me poñía, pero creo que tamén, creo que é unha cousa que se di pouco, que realmente eu tiña facilidade para estudar menos que outras persoas, non che digo, sacar un sobresaínte, pero para sacar un 5 ou incluso moitas veces un 6 ou un 7, igual con estudar unha semana me chegaba. Que non Oi, é que toda a carreira sacara así, xa, pero tampouco quero vir eu aquí de, buah, non, me esforzaba moitísimo. claro. No, Ás papá, veces mamá, sí, ás veces non. estudaba moito. Papá, mamá, estudaba moito. Non saía apenas. Mira unha cousa, porque ti eres das que ten facilidade para quedarse con cousas ou das que ten facilidade para adicarlle horas e horas a estudar? Porque eu considero que hai eses 2 tipos de persoas á hora de afrontar uns estudos. Hai a xente que non ten memoria a corto prazo, é dicir, de hoxe pa mañá non pode memorizar un exame nunha noite, nunha tarde, va? Ujú. Pero, sen embargo, esa xente adoita ter a forza de vontade necesaria para estar estudando un mes antes, cada día un pouquiño, e chegan ao exame moito máis tranquilos, moito máis preparados que o que chega o que, como a min, pois estudábamos 1 ou 2 días antes e atrapallado todo. Mm. A ver, eu, para empezar, sempre prioricei moitísimo, o descanso, estar eu tranquila e sen estrés antes que tirarme estudando unha noite. O sea, eu ía coas miñas compañeiras de piso á biblioteca, despois de comer, pa hora de cear eu marchaba e me ía a dormir para dormir as miñas 8 ou 9 horas, porque eu durmo moito e necesito dormir moito. Elas se quedaban estudando ata as 3, 4 da mañá e flipaban con que eu me marchara para casa tan tranquila. Entón, Que o foras quen de dormir, de no, é que foras quen de dormir. é que eu son, teño, creo que varios talentos. Oh, Poucos, pero interesantes. E un deles é quedarme dádelle o clip, dormida dádelle o en clip. plan Facédelle o clip aí para poñelo despois por aí. tocar a almofada coa cabeza e quedarme dormida. Guau, chaval, esa Sí, estou envidia, moi contenta con ese agasallo da vida. Entón, claro, realmente non che podo dicir que si que tivese a forza de vontade como para quedarme estudando toda a noite, porque non é verdad. Logo sí que creo que eu son capaz de ser bastante organizada, e sí que coñezo moi ben, do que son capaz e do que non. Entón eu, antes de que comezaran os exames, me facía un calendario nun papel e dicía este día vou estudar isto, este día este, e sempre poñía o que eu era capaz de abarcar, e facía eso e non facía máis. O sea, se logo me sobraban horas, eu non facía máis. envexa pura agora mesmo te teño. Non hai envexa boa, pero agora mesmo estoume reconcomendo por dentro dicindo que ordenada, que asco. Bueno, ordenada que Porque son pa iso ou son de desordenada para o resto da miña vida. claro, pero habemos los que somos desordeados para todo.
Que peor. Bueno, pero Mira que seguro nos... que tes outros talentos. Teño outros, sí. Mira que nos di Madia Levo, que me fixo moita graza. Facilidade para quedarse coas cousas ten o meu cuñado, que aínda máis ten que devolver. Boas noites. Boa noite, Madia Levo. Imoslle dar moitas grazas ao novo lobeirista, lanzamos aí o noso Castelao colega co lobeirista aí, a Leo Capri Dinardo, vale? Que é nova ou novo lobeirista. Xa somos 665, estamos a un do especial de Luz de Tea, se que o quere facer, porque eso era para a tempada pasada. Entón, como antes de verán non conseguimos os 666, non sei se vai querer facer o especial de Luns de Tea, especial 666. Neste momento, fai entrada nas conversas da Lobeira, como non podería ser de outro xeito, Doc Brown e Marty McFly, que veñen aí. Mira. Que preciosidade. E entón, imagínate que agora ven aquí Doc, que este señor, este belluco que vai aí no DeLorean, Está e genial para. que mo expliques, porque eu esta peli non a vin Sí, ata hai poucos anos, vale. Pois Doc Brown, este de belluco, non é un mansplaining este, é unha cousa de un señor de 46 a unha rapaza que naceu cando el empezou a traballar. Aí o deixo. Imagínate que ven Doc Brown, dache as chaves do DeLorean, que non é máis que unha máquina do tempo rodante, e diche que podes ir a cando queiras, a onde queiras, porque obviamente tes horas e horas, podes volver ao mesmo lugar na mesma hora que te fuche, e falar con quen queiras. A onde, a cando e con quen falaría Laura Veiga. Esta non a Non o preparache. sei. No, esta non a preparei. Non preparei ningunha. Son organizada, pero non tanto. Estou vendo aí o schedule, tengo o schedule detrás do ordenador, tengo o schedule, en plan, responder o DeLorean e está. Estaba vendo así, a ver. Pois non o sei. Porque non podo falar comigo mesma, non? Sí, pero ao parecer, segundo a película esa, habería un bucle aí, crearíase Claro, por aí iso unha digo. paradoxa. Claro, crearíase unha paradoxa, pero eu son dos que pensa que sí poderías falar contigo. Pero o Non, que vouche falar cambiar a contigo mesmo, resposta. a ver, Vouche cambiar a resposta. con quen? Eu teño 2 gatiñas, Coraline e Area. E sempre me dá moita pena porque elas chegaron, o sea, adopteinas a Area hai 1 ano e a Coraline hai case 3. E o rollo é que realmente Coraline chegou á miña vida porque estaba moi maliña e necesitaba unha casiña de acollida. Eu non a ia adoptar, pero pues, cousas da vida. 2 meses despois de que morrera a cadela que levaba comigo toda a vida. Morreu Que xa duro con... é isto, verdade? Sí. Morreu xa con 17 anos. E claro, nós tiñamos moi boa relación, o sea, creo que as relacións que tes con cada animal son super diferentes, igual que coas persoas. É certo que nós tiñamos unha relación como bastante especial. A primeira vez que eu me rompín un oso, estaba xusto con esta cadela, eu me quedei tirada no chan porque estábamos solas, ela se foi por todas as casas dos veciños ladrando para que alguén saíra a axudarme. E teño un montón de anécdotas así. O sea, tiñamos unha relación super especial. E hai veces que eu penso agora e digo, me encantaría tanto presentarlle as gatas que teño agora e que as coñecera, que creo que esa sería a resposta. Se podo levar as gatas comigo no DeLorean. O sea, levarías ás gatas a ver a túa cadela. Sí. Que bonito. É o principio algo así, é dicir, todo o mundo vai falar con Einstein, con non sei quen, con tal, con cual. No, pois Laura Veiga collería as súas gatolas, meterías no DeLorean, irían aí molestándolle tal, mentras viaxa no tempo, e iría a ver a súa cadela. Que raza era a túa cadela? Un schnauzer. Mediano, pequeno?
Non, pequeniña. Pequena. Schnauzer mediano. O sea, Schnauzer pequeno. Eu tive un Schnauzer mediano que se chamaba Dylan. Foi acollido. Ese atropelou o fillo dun veciño. Moi bon tipo. Con isto, vamos dar paso a unha novidade nas conversas da Lobeira na que vamos a tomar un descanso digo agora mesmo, de 36 segundos, porque vos vou poñer un spot que ia poñer no maratón 24 horas que comezou e fixemos só 5 horas, porque non puido ser. Vou poñer. Estamos 36 segundiños e voltamos. Ei, queres atopar todo o contido en galego en liña dun xeito doado? Visita a web do Obradoiro Dixital Galego, o fogar do contido en galego na rede. Centos de proxectos na túa lingua en formato podcast, canles de YouTube e Twitch, contas de Instagram e TikTok e mesmo blogs. Que non atopas a túa canle? Rexistra de balde no noso formulario en liña. E se queres formar parte de tan potente asociación de creación de contido en liña, podes te asociar premendo no botón Afíliate. Obradoiro Dixital Galego, o fogar do contido en galego na rede. O fogar do contido en galego na rede. Obradoiro Dixital Galego. Eu son do Obradoiro Dixital Galego. Pono aí arriba, nesa esquiniña de aí, nesa esquiniña, pono aí. E Laura tamén é socia da asociación. E agora vou entrar na web da asociación e vou ler o que pon sobre Pingando na web da asociación. Igual tens que facer algún cambio. É a primeira descripción que puxen cando abrín todo, así que igual sí. Claro. Mira, un dos talentos que non teño é o de ser coidadosa e perfeccionista. Eu son unha persoa super deixada con todo. Non queiras ser perfeccionista. Non quero ser perfeccionista, pero creo que me paso de deixada. Mira, o perfeccionismo lévache a procrastinación perfeccionista, que lle chamo eu, que é cando te das conta de que algo non está ben e de que se o tocas non o vas mellorar, xa non o tocas. Entón, ao final, o perfeccionista é máis deixado todavía que o que non é perfeccionista. Aí o deixo. Bueno, entón, aquí pon, primeiro, Pingando Laura Veiga, pon. Pingando, guión, Laura Veiga. Xa non se chama así o proxecto, non? Sempre me riñes por esas cousas. Mira, un tirón de orellas. A todo o mundo que estea en Obradoiro Dixital Galego voulle ler a súa descripción. Igual está actualizada. É que, sabes que pasa? Cando eu empecé con Pingando, estaba falando con varias persoas. E me dixeron como que tiña... Porque, claro, estaba falando con varias persoas que se dedican á divulgación. Dentro da divulgación hai como dúas vertentes. A xente que lle pon un nome ao seu proxecto e xente que divulga co seu nome propio. Entón me dixeron como que tiña que tomar esa decisión. Eu dixen, é que tampouco quero poñerlle o meu nome e divulgar desde aí, porque creo que eu como Laura son máis cousas que divulgadora. Entón decidín meterlle un nome propio. Entón moitas persoas me empezaron a dicir, claro, pero entón o nome do proxecto vai quedar como desasociado de ti, tes que facelo moi ben, non sei que, e a miña forma de facelo moi ben foi poñerlle un guión e poñer o meu nome. Bueno, muller, a ver. Mal de todo non é, tampouco. No, digo eu. Mal de todo Non, debería quitalo, porque aparte, o sea, creo que agora pero digo eu, en YouTube sae tamén así. Sí, sae tamén así. Tamén sae como Laura, como Pingando guión Laura Veiga, o sea, non o tes como Sí. pingando.gal. No, esa é a conta de Instagram. Xa, bueno. Non sei, bueno, a ver, estácho dicindo, dice que sempre me berras por esas cousas. Non, estácho dicindo o que empezou sendo Vivo na Lobeira, despois pasou a ser, como era? Vivo na Lobeira, despois pasou a ser @_Lobeira Today, vale? E despois xa decideu poñer todas as redes co mesmo nome. É dicir, isto tarda anos, é dicir, hasta que te das conta de que mellor é ter o mesmo nome en todos lados, pasa un tempo.
É que Bueno, antes de que acabe o ano o cambio. o branding. Di aquí María Levo o branding. O que lle puxo alt, bello en alemán, ao logo miniatura da esa. Sí, sí. Pero bueno, esa sen querer foi moi acertada. A alt que eu entendía por alternativa, vale, a canle alternativa a outras En canles. serio. Sí, Non sabía que era por eso. de feito, o Eu logo, pensaba que era a tecla claro, do pero a tecla como se chama? alt. Alternate. É para coller a alterna das teclas onde hai outro símbolo. É dicir, ti pulsas alt, que no meu non é así, pero ti pulsas alt para darlle a outras cousas que ten esa tecla, que non é o que ten, non sei. Non me convence, pero Bueno, vale, pero da sí, igual, é a sigue tecla tamén, criticándome, é a podes tecla. seguir No, criticando. por favor, eu non te estou criticando. Dinos aquí, Mad Malcap, que pode ser, en vez de o branding, pode ser o brandy, quen sabe, claro. Primeira noticia diso, isto. O que? Primeira noticia o que? O da tecla. É a tecla realmente, o sea, é a tecla de alt, pero en vez de estar a en maiúscula e a L en No, minúscula, eu creo que di primeira noticia de alternate. no, o da tecla, o da tecla. O da tecla, di o da tecla. Di, primeira noticia isto, o da tecla. Pois non, pois xa vos digo que é unha tecla de alt. O que pasa que non o expliquei ben nunca. Sí que é a tecla de alt, porque me facía gracia que ALT é a Lobeira Today, sabes? Entón decía eu, joder, esta é a tecla miña. A tecla miña que está nos ordenadores de todo o mundo. Ya está. Pero bueno, sí, é alternative use. É que eu non teño alter, eu teño command, que é o alt meu, ou option, porque Mac é así de raro e de rancio. Porque usades o teclado europeo e se usaredes o americano, saberíades que o alt fai falta para todo, que se a ñ, que as a con til, e con til, i con til, o con til, u con til. Eu teño Oli un Busquets. teclado. Eu traballo cun teclado externo que é americano, pero me colle a configuración do teclado. Entón, eu no teclado non teño ñ, pero se pulso a tecla que ten os dous puntos, me sae unha ñ. Vale, douche outro truco, alt 128. Si pulsas alt e tecleas 128, escríbeche unha ñ tamén. Alt 128, escribes unha ñ. Pero realmente, Sí, é máis fácil os dous puntos. claro. Pero ponlle unha pegatina ou algo, con ñ, non sei. Pensei o primeiro ia poñerlle unha pegatina, o que pasa que me din de conta de que había tantísimas cousas cambiadas que ia ter moitísimas pegatinas e o teclado é moi bonito como para telo cheo de pegatinas. Xa, aí xa, eu aí xa non te contra o bonito non teño nada que facer. Mira que nos di, non, configura como teclado US internacional. Claro, pero logo cando uso o teclado do portátil xa non teño os dedos acostumados a ese teclado. Claro, é unha movida. Compra un ordenador normal. Pois non sei, porque foi un agasallo. Eu quero saber onde conseguiche ese teclado tan chulo, Laura, di aquí dietista. Sí, porque espera, ensino. O teclado é como unha Ala, máquina que de guapo. escribir. Está super chulo. Fai o ruidico e todo, fai o ruidico e todo. ASMR escribiente. Sí, e de feito, o sea, estas ruediñas son para subirlle e baixarlle o volumen. Isto tamén funciona, pero case non o uso, así que non sei para que. Será o intro. E que non ten nin a marca. Lo siento, Sandra. Vaya, é super cómodo para todo. É un precio que hai que pagar. Non sei... Ah, vale, o de internacional. Di Mad Malcap que se o configuras como teclado US e despois pulsando Alt, pulsas N, xa che fai unha ñ. Di que é super cómodo para todo, porque as Pero que tildes eu teño... fai con Alt A, Alt E, Alt I, fai as tildes tamén.
eu teño este teclado que non ten ñ, pero logo tamén uso outro que sí. Entón, me é máis cómodo ignorar que este non ten ñ e usalo como se estivera. En este momento da conversa íamos falar da canle de Laura, pero estamos falando de teclados, de poñer ñ, de imprenta de Gutenberg, di aquí María Levo. Hostia, pois Laura usa Enigma tamén, que grande. Bueno, Encantanme estas derivas. como sería ese bosque de Bo para lle pôr o nome dunha imprenta, María Levo? O bosque Gutenberg. Ai, Dios, como estamos? Non paran as cabeciñas. Bueno, non uses o outro. Hai que volver ás palomas mensaxeiras, dietista. No, si, xa nos estamos indo moito do tema. Entón, en que momento, como xurde e cando xurde a idea de Pingando? Como chega esa idea? É dicir, cal é a serie de pasos e de viraxes que deche na túa vida, entendo que universitaria, para chegar ao momento en que creas Pingando? Pois un pouco como escoller a carreira. Cando eu estaba en Alicante estudando, como que empecé a ler un montón de libros sobre sexualidade, menstruación e demais, pero interese totalmente persoal. Pero claro, logo eu volvín a Santiago, era cuarto, e tiña que facer o traballo de fin de grao. Non sabía que facer, porque en xornalismo podes facer un traballo de fin de grao que sexa de investigación ou unha reportaxe. Entón, sabía que o de investigación non me apetecía facelo, porque non me apetecía meterme en investigación, que logo, cando fixen o máster, si que fixen un traballo de investigación, que teño que dicir que me gustou moito facer, ademais, pero bueno, pois xiros que dá a vida. Entón sabía que quería facer unha reportaxe, pero non sabía de que facela. E ao final un día que estaba pois, vendo todos os libros que tiña sobre menstruación e demais, dixen, pois é un tema superinteresante para facer. Tiven unha idea, como, digamos, como se fose... Era unha reportaxe multimedia, como se fose un calendario, en cada día pinchar que che saíra como unha información. Que pasa? Que eu ia presentar esa idea para que me aprobaran e El País sacou esa reportaxe. No, ríome porque coido que se escoitou a gata por detrás. Ai, bueno. Sabía que estaba... Que non está mal, pero penso que fixo un... Ai, Claro, levou moitos en facerlle caso. Vale, entón, sácache o País ese rollo e... Entón me quedei sen idea. Entón falando coas miñas titoras, porque claro, o prazo acababa o día seguinte, entón eu tiña que ter unha idea. Falando coas miñas titoras, ao final chegamos á conclusión de que podía facer algo similar, non falando, digamos, da menstruación en xeral, senón simplemente centrándome na parte económica. Entón, como que decidín enfocalo todo en como a xente podía gañar cartos grazas á menstruación de outras persoas. Comprei esas tampóns anticonceptivos, que era, digamos, o básico, logo me metín en aplicacións de control de ciclo e como se comercia cos datos das persoas, e logo nese momento se acababa de abrir un banco para crioxenizar as células endometriais porque funcionan un pouco como as células nai, porque teñen a capacidade de rexenerarse. Pero o rollo era que realmente aínda se estaba investigando e aínda non se sabía moi ben para que se poderían utilizar, aínda que sí que había hipóteses de que se podían utilizar para Parkinson e enfermidades similares, pero xa había xente que se cobraba 8.000 pavos por almacenar as túas células aí. Sí. 8.000 un ano, claro.
Logo eso había que Cada ano, renovarlo. X máis, claro. Sí. Que movida. Entón, claro, fixen todo isto, me pareceu super interesante e, claro, a medida que ia lendo e filtrando información que a mí me interesaba, tamén acababa chegando a outra que non me interesaba tanto para o traballo de fin de grau, pero que sí que me resultaba interesante en xeral. Entón dixen, pois realmente estaría moi guai falar disto nas redes porque creo que non hai, polo menos desde a perspectiva que a mí me gustaba, quizáis agora así máis, pero que daquela ti entrabas en Instagram a buscar algo sobre a menstruación, eran pois 4 tipas blancas de clase media facendo un círculo encendendo velitas. Eu dicía, pois válgame el señor. Ai, válgame el señor. Entón, nada, pois así se me ocorreu un pouco a idea. Logo, acabei entrando nun programa de mentorización que ten a USC e ali foi cando entrei en contacto con máis divulgadoras que me foron recomendando distintas cousas, entre elas que tivera cuidado con que Pingando se asociara a Laura Veiga, por iso do guión. O sea, dixéronche que sí se asociara a Laura Veiga. Sí. O do guión non mo dixeron, eso foi idea miña. Refírome, diti que, por exemplo, neste caso, a Lobeira Today non é unha canle de divulgación puramente, é dicir, é unha canle máis amalgama, non? Unha canle que parece unha mini televisión en liña, porque tocamos moitos paus e en prácticamente ningún deles son experto, é dicir, sempre traio a alguén experto ou a algunha experta que fale do que ela sabe e eu acompaño. Pero sí que penso que é como dicir, ponlle o guión aí a Pingando, é como si TVG puxera o guión do presidente da corporación, sabes? Televisión de Galicia, guión fulanito, sabes? Que non sei nin quen é. Claro, agora non ten sentido porque sí que creo que quen entra en Pingando sí sabe que eu estou detrás e quen entra na Lobeira sabe que ti estás detrás. É que ademais Pingando... Pero cando estaba empezando... Non sería Pingando. Xa. Sería outra cousa, pero Pingando non. E isto é unha conversa que tiñamos moi recurrente moitas veces aquí na canle, que é, por exemplo, a dietista lobeirista, se en algún momento, imagínate que Sandra pódelle o traballo, oxalá tivera moitísimo traballo do seu, e non puidera atender a Lobeira, e recoméndame a outra dietista. Haberíalle que cambiar o nome ao programa, porque dietista lobeirista sen Sandra non sería dietista lobeirista, sería outro programa. Sí, esa é unha cousa que eu sempre intento explicar porque a raíz de, ao final, Pingando, pois, cos números que ten, pero sí que podo dicir que é un proxecto que está bastante consolidado, me empezaron a chegar pois chamadas de xente que me preguntaba como divulgar en redes sociais e demais. E claro, neste da ciencia hai moito esta idea de, bueno, claro, que non me podo meter en follóns e que non podo como meter moitas das miñas opinións. E eu digo, claro, pero que realmente se ti tes un proxecto de divulgación ti estás detrás e non podes borrar a persoa que está detrás. No. O sea, Pingando é o que é pola miña forma de ser e pola miña forma de comunicar. Claro, é que vou mesmo, mira, Cosmos de Carl Sagan era Cosmos ata que morreu. E cando morreu, colleuno o de Grass Tyson este, pero colleu un remake de Cosmos, chamaronlle igual, pero o resto é completamente diferente o programa. Non é o mesmo estilo divulgativo, non é o mesmo estilo de programa. Fai o mesmo, divulga sobre o cosmos? Sí, pero non é o mesmo. Entón, aí está o rollo. O sea, ao final a persoa pon moito de si mesma no que fai, non? E eu penso que se alguén mañá, imagínate que a Lobeira Today habendo a Bezos, por exemplo, por 900 e pico millóns de euros, imagínate, vale, non sería a Lobeira Today.
Si me dan 900 e pico millóns de euros, home, sin pensalo. Sin pensalo. Véndoa e o día seguinte monto a Lobeira TV. E págolle á xente que ven aos programas, sabes? Que sería importante. É dicir, con 930 e pico millóns de euros pagaríalle á xente que ven aos programas. Empezaría a pagarlle o que lle teño que pagar á xente. Por 1 hora de traballo, por 2 horas de traballo, etcétera, etcétera. Sería moi bonito. Sería moi bonito. O que pasa que non me toca Euromillóns. Dentro de 70 anos, quen vai coller a Lobeira Today? Quen sabe, porque eu fillos non teño, así que Pero vas a sería seguir aquí dentro de 70 anos. me cago en tal, oxalá. Lobeira Today. Lobeira Chumorro. Tamén pode ser un nome bon. Con 930 millóns de euros pagaría 20 euros a hora. Probablemente. E 20 pareceríalle moito. Oiche, tiña un compañeiro que dicía, tranquilos. Decía, cando veña a época de Euromillón, decía, tranquilos, que se me toca Euromillóns vai haber aquí clarete e cacahuetes para todos. Ollo, o tipo. Decía, se me toca Euromillóns, clarete e cacahuetes a fartar, o que faga falta. Pingando. Nace Pingando. Como son esas primeiras veces? Porque teño entendido por un programa que hai aí en YouTube en galego, a subsidiaria do Obradoiro Dixital Galego, hai un programa que se chama Canles Cruzadas, que está agora un pouco parado. Pero teño entendido que moita idea de moitas nocións sobre edición e todo isto non vos deron en xornalismo. En xornalismo, daquela, como se pasarán 30 anos, as cámaras as utilizábamos, o sea, non con tarxeta SD, senón cun mini cassette que non sei ni como se chama, que era dese tamaño. E poñíamos o cassette... Mini digital vídeo. Sí, vale, pois collíamos ese e logo, claro, gravábamos con eso, tiñamos que leválo á máquina que o digitalizara, que estaba na facultade, para poder levarnos os traballos a casa e poder editar con calma. Claro, a parte de edición... Con que programa? Pues búscate la vida, o sea... Vale, cada un se buscaba a vida co que soubera, sí, non? Sí. Eu, pois, sempre tiven un pouco a sorte ou a desgracia de que me xuntaba con xente nos traballos que sí que tiña programas de edición ou que tiña un mínimo de coñecemento. E aparte eu compartía piso cunha chica que facía comunicación audiovisual. Entón, pois, por moitos motivos eu non acabei editando moito na carreira. Porque ademais tampouco... Editaban, cho. Pero eran traballos colaborativos, eu facía outras cousas. Vale, se dividía o traballo, claro, sí. E xa non sei que ia dicir. Te metes tanto comigo que se me olvidan as cousas. Como que me meto? Eu non me meto contigo. Pero mira pa aí. Sí, no, o que ia dicir era que ademais cando... o sea, cando tiñas esa necesidade de editar, normalmente era en materias relacionadas con tele, que eu simplemente fixen as obrigatorias porque non me gustaba toda a parte audiovisual, nin de estar diante dunha cámara, nin nada. O sea, eu creo que ao final acabei facendo todas as cousas que en algún momento non me gustaron, pois acabei caendo nelas. Mira, decía aquí a dietista que estaba buscando isto. Sí. Entón, vou deixar aquí a ligazón da lista de reproducción nas 3 redes de Canles Cruzadas, vale? Tédela aquí, vale? Esa en Facebook, está tamén en YouTube e tédela tamén en Twitch. Nos comentarios de Twitch podes lanzar dende calquera delas e tedes aí Canles Cruzadas, que van unhas cantas canles xa falando unhas con outras. Vale, empezou a corte do director con Paco Cela, que foi o artífice da idea, como de moitas máis ideas. Este home é un fervedoiro de ideas. Outro que tamén fai moitas cousas. Sí. E foron indo, estamos agora mesmo na 8ª,
estamos parados agardando que a 10ª se realice, se grave, para publicar a 9ª e ter sempre unha de marxe, pero non queren. Non queren quedar aí, teñen un pouquiño parado. Entón, como mentres as canles non dan o paso a buscar unha vítima a que entrevistar e falar co que grava para que a grave, pois claro, non... É que isto me leva moito. Podedela copiar dos comentarios, Cobá. Podedela copiar nas redes. Está no Facebook, no YouTube, e nos comentarios do vídeo de YouTube e nos comentarios do vídeo de Twitch. Non seades así tamén. Como era? Díxame copiar, diste. Bueno, entón, comezas pingando e a min moloume moito porque eu descubro pingando cando estaba facendo as listas das 50 a YouTube, no? A lista das 50 ao YouTube, e atopo pingando e atopo unha historia de Fátima sobre a endometriose. E a Fátima recomendei pingando e a pingando recomendei a Fátima. Dixen yo, igual esta tipa molábache para falar con ela e tal, non sei que. Como foi esa historia? Porque eu solo me quedei aí de decir, mandeiche o contacto dela e a ela mandei o contacto teu e que pasou aí no medio? Pois a verdade é que foi super interesante porque, claro, nesa historia que ti viras, Fátima estaba contando que ela tiña endometriose. Entón eu falei con ela, pero a primeira vez que falei con ela non puidemos quedar, soame que por motivos persoais dela, pero a verdade é que non me lembro. Pasaron, o sea, claro, evidentemente eu dixenlle que sen máis, que esperábamos para facela, e cando pasou como cousa dun ano ou así, eu estaba como intentando decidir que temas quería tratar en Pingando e me lembrei deso. Entón, volvín a falarlle e me dixo que sí, que lle facía moita ilusión. Entón, nada, programamos unha entrevista e foi moi interesante porque, en xeral, a endometriose ten, o sea, o síntoma máis claro é a dor. Ela tiña a cousa de que sí que tiña unha endometriose bastante profunda e me quere soar que sí que a chegaron a operar ou polo menos a intervir quirúrxicamente unha vez, ou creo que cando fixemos a entrevista era unha vez e estaba pendente de ver se non tiña que entrar outra vez en quirófano. Pero ela non tiña nada de dor. E me parece moi interesante justamente porque cando hai dor, o sea, cando a síntoma principal é a dor, tarda de media 8 anos en diagnosticarse a endometriose. Se non tes dor, ese diagnóstico tarda moitísimo máis. Ela recibiu un diagnóstico moi tardío. E aparte, xusto nesa conversa tamén saen pois outros diagnósticos que hai na súa familia que tamén chegaron máis tarde ou que nunca chegaron e que ao final se quedaron nunha sospeita, pois porque ninguén se fai caso. É certo, é que eu teño escoitado moitas veces, e isto é unha cousa recurrente, no? Que teño escoitado, en serio, moitas veces, de que as maquinarias, a medicina, todo o relacionado coa xinecoloxía, vese que está deseñado por homes, que se estivera deseñado originalmente por mulleres sería moito máis amigable, non? E agora acabasme de partir o ánimo con eses 8 anos pasando dor para que te diagnostiquen unha endometriose, que dis, tío, haberá máis formas, non? É dicir, ou menos tempo no que poder achar si é ou non é. Sí, aquí o que pasa son varias cousas. Primeiro, que ti tes que chegar, o sea, tes que pasar o primeiro filtro da atención primaria. É certo que moitos médicos de familia se están actualizando
e que sí que derivan, pero moitos outros non. Entón, ese xa é como o primeiro obstáculo que tes que pasar. E, de feito, eu hai menos de 2 meses, pois a unha amiga miña lle receitaron antidepresivos porque ela foi dicindo que estaba cansada. O sea, quero dicir, son cousas que seguen pasando a día de hoxe, sen analíticas nin nada. Claro, tamén poderías ir á matrona, que esta é outra cousa sobre a que eu intento facer como bastante fincapé, que ti podes ir á matrona aínda que non esteas embarazada, que moitas persoas se pensan que é simplemente para embarazadas, e podes pedir cita directamente, non tes que pasar polo teu médico de cabeceira, e tamén se pode derivar a xinecoloxía, que normalmente as matronas si teñen como un pouco máis de... Claro, teñen como un pouco máis de ollo e poden detectar máis facilmente se hai unha posible endometriose aí detrás. Logo, que pasa é que realmente a única maneira que hai a día de hoxe para diagnosticar o 100% unha endometriose é abrir e mirar se hai endometriose. Claro, evidentemente, para facer un diagnóstico non vas meter a unha persoa nun quirófano porque o risco-beneficio non acaba compensando. Entón, a forma que hai de facelo é simplemente, sobre todo, escoitar os síntomas que teñen as persoas que chegan e descartar outros posibles diagnósticos. Isto require moito tempo de probas e moita atención que, tal e como está a sanidade pública, pois non se dá. E, de feito, pasa moitas veces que, porque as persoas que teñen endometriose acaban tendo en moitas ocasións ou temas relacionados coas migrañas ou temas relacionados con trastornos digestivos. Entón, é moi habitual que neurólogos e médicos digestivos diagnostican endometrioses. Ou polo menos que poñan como o primeiro paso cara a ese diagnóstico. Que movida, tío. Pois que cousas. Oe, cara onde está a navegar Pingando agora mesmo? En que momento está da súa historia e cara onde vai? Guau. Diría que se está profesionalizando cada vez máis. Porque estou conseguindo non só quedarme nas redes sociais, que ao final era un primeiro paso que a mí me parecía que estaba moi ben, pero que tamén está... o sea, creo que tamén é moi interesante levar toda esa educación fora das redes, sobre todo nas aulas, que creo que é onde máis falta fai. Estou conseguindo, pois, cada vez sair máis das redes e chegar a centros educativos, asociacións, o que sexa. Realmente, antes de verán, digo unha charla nun bar, así que me adapto a calquera ambiente. A calquera formato. Sí. Que tal a charla no bar? Pois moi guai, moi guai. De feito... Vin unha charla túa. Home, non te vou dicir que te coñeza moitísimo, pero sí que xa estive moito contigo en vivo e en directo. E vin unha charla, non sei de cando era. Vina hoxe pola mañá, en plan, nun rato que tiven aí tomando un café, vi unha charlica de 10 minutos, creo que, falando nun congreso de divulgación ou algo, presentante como... Sí, hai anos. E notábaseche super nerviosa, tío. Terrorífica. Xa sei o que. Mira, con esa pasoume. Esa foi, era de Ciencia en Redes. Esa foi a primeira charla. Non me deches o mando. Sí, aparte que era en Madrid. O sea, que eu subín falando galego e logo dixen, hostia, coño, que estou en Madrid. Esa foi a primeira charla que eu din, levaba meses con Pingando. E claro, eu cando na carreira pois non acababa collendo cousas de tele era porque eu
tiña e teño un pánico escénico terrible. O que pasa que eu pois, decidín que a forma de tratalo era pois, tirar pa diante. Entón, a mí me dixeron, te subes aquí a dar unha charla? Eu, hombre, por supuesto. Cando cheguei ali, me quería morir fuertemente. O sea, unhas ganas de vomitar horrible, horrible. Que pasa? Que eu como que non lle dou moitas voltas a esas cousas. O sea, eu salín de ali pensando, fixen un ridículo espantoso, pero non pasa nada, primeiro, porque probablemente as persoas que están aquí e que me viron eu non máis volvo a cruzar na vida, e segundo, nada vai ser peor que isto. De aquí, pois, para arriba. Oh, a ver, estaba ben, pero eu que estiven de ti a ti. Fran, por favor, Eu vin o detalle que te notaba tensa, que estabas, sabes, porque a mí, o sea, notaba porque a min tamén me pasou, é dicir, a min tamén me pasa que se me encolle o diafragma e teño que soltar aire máis a miúdo cando estou É diante que eu, da o sea, aparte das náuseas, das ganas de vomitar e de querer sair correndo, o que me pasa é que me olvido de respirar. Entón, estaba atacadísima porque estaba sen oxígeno. O sea, foi o que notei precisamente. Que che iba a decir? pero teño que dicir que nunhas charlas que din o ano pasado, eu entraba para dar, porque eran unhas xornadas, eu entraba e xusto saía unha das persoas que organizou esa primeira charla que eu din, e eu me quedei voladísima, o sea, primeiro porque pensei, jolín, eu que estaba toda tranquila dicindo a esta xente non me vou volver a cruzar na vida, e xusto pues, me cadra cunha das persoas que organizou isto. Mo crucei e me dixo que realmente como que se alegraba de que a súa charla fora antes que a miña, porque seguro que se a daba despois se quedaría sen cousas que contar ou que a xente lle ia parecer menos interesante. Eu dixen, bueno, permíteme que lo dude. Pero logo entrei nesa charla e había dúas chicas ali que me coñeceron por esa charla espantosa e que me empezaron a seguir daquela porque lles parecera que o facía moi ben e que era super interesante. O sea, que a percepción da xente tamén está super distorsionada. Esta xente, non vou dicir que ían perjudicadas porque sería unha faltada tremenda, pero... No, eu penso que o que realmente está perxudicado é a autocrítica que nos facemos nós. No, Fran, pero ti acabas de ver esa charla e dixeches que se notaba. No, o sea, se notaba. Pero notaba o eu. O cal non quere dicir que alguén que non che coñeza o note. Eu notaba porque eu te vin solta noutros sitios. Entón, nesa cousa en cuestión, vinte máis, sabes, como máis tensa, máis, non vou dicir errática, porque estabas dicindo as cousas que tiñas que dicir, pero sí que por veces soltabas soltabas o aire, volvías coller aire e volvías a comezar, ¿no? E decía eu, a min tamén me pasou, as primeiras veces diante dun público grande, pasoume, que pasa? Que o mellor a min, a vida, non vou dicir ninguén, porque ao final ti poste as túa, o sea, ti decides, ¿no? Que batallas loitar, ¿no? E eu, por exemplo, a miña primeira vez diante de máis de 100 persoas, que foi concretamente diante de 250 persoas, foi presentando a miña parroquia nun congreso de xente de toda a diócese de Mondoñedo e eran todos rapaces da miña idade. E claro, eso é un público moi fastidiado, por moi católico e moi crente que seña. É dicir, porque un erro levábate á miseria absoluta xa. E eu tiven que presentar ali e foi a primeira vez diante de xente e penso que nin tan mal, sabes? É dicir, pero que pasa? Que sí que é certo que te acongoja, que dices, chaval, e serei capaz e non me vou atrancar, e atrancaste. A forza de pensalo, atrancaste. Eu me sigo poñendo super nerviosa. O que pasa é que sí creo que agora a xente de fora non o nota. Nesa primeira charla a xente sí o notaba, porque se nota moitísimo. Pero creo que agora a xente de fora non o nota ou polo menos non o nota tanto. Sabes que pasa? Ao final vas collendo tablas tamén. No, sí, totalmente. Eu vinme, é dicir,
que estiven a preparar, como en todos os vídeos que teño, unha intro máis neutra, no? Que non fixera falta facer unha intro para cada conversa, senón unha intro que valga para todas as conversas, no? Estiven a preparala e collín pois, unha captura, un cachiño de cada unha das conversas, levamos máis de 100, hai máis de 107 conversas e 120 e pico vídeos dentro desa lista de reproducción, porque tamén metín outras entrevistas que fixen para outras cousas. Pero estive facendo unha captura de todas esas conversas e, claro, conforme ía de máis nova a máis bella, conforme avanzaba nas capturas, ía vendo o moito que mellorei en moitas cousas, non? Porque conforme iba cara atrás, decía eu, como por exemplo, como lle pisaba a palabra a peña que o mellor me estaban falando algo e de repente, pam, saltaba eu por riba tal e faláballe, non? Xa fora porque se retrasaba ou porque Instagram daquela facía iso, non? Empezou en Instagram isto. Pero sí que é certo que aprendes a dar tempos, aprendes a escoitar, a tal, contas o teu chascarrillo, como estou contando eu agora, pero douche a palabra e digoche, non crees que dende esa primeira que estabas tan nerviosa ata agora, que te sigues poñendo nerviosa, pero que aprendiche unha serie de cousas para sobrelevalo e canalizalo cara a esa charla que estás dando, non crees que houve moita melloría? Sí, o sea, eu creo que aprendín moitísimo e por iso creo que comprobei bastante a miña teoría de que para superar ese pánico escénico simplemente tiña que poñerme enriba e tirar para diante, e sobre todo unha cousa que estaba a nada de facer a croqueta. Tamén cho digo, xa non sei que estaba dicindo. Dios mío. É que nos saca de todo. Que sí que collín como moitas tablas. E que sobre todo unha das cousas que a mí me axudou moito foi o feito de intentar non compararme. Porque eu sí que facía moito tamén como xornalista, moitas veces dicía, que non vou chegar a ser a mellor xornalista do mundo. E como divulgadora, pois pensaba, claro, vía xente que está moi na comedia, por exemplo, que divulga moito desde a comedia. Eu dicía, que eu non podo facer eso porque realmente non é o meu rollo, eu non teño... Sinceramente, creo que non teño a cabeza para facelo, pero porque non me sai. Hai xente que ten ese talento e hai xente que non. Sí creo que o podes traballar, pero Bueno, habendo unha base. E tes o talento de estudar programado. Non se Por pode... iso digo, o sea, claro, hai xente que ten uns talentos e xente que ten outros. Eu ese non o teño e non pasa nada. Pero claro, eu me frustraba dicindo, que eu non son pois tan divertida como outra xente. Ou, por exemplo, que malo é, digo, claro, que malo é unha das cousas que... Sí. Que malo é compararte con outras persoas porque é malo para ti. É dicir, é que ao final completamente. as outras persoas dalles o mesmo. Pero a que te estás facendo dano eres ti. E sobre todo polo que dicíamos, que ao final pingando é o que é pola miña forma de ser e pola miña forma de comunicar. Entón, se a xente lle gusta, será que ao mellor non buscan ese toque de comedia. Claro. Se o buscaran, pois irían a outra parte. Ou ao mellor si o buscan, pero como non o teñen en pingando, pois o complementan con outro lado. E que eso é o bo de que haxa tanto contido. E unha das cousas que a mí me frustraba moito era que eu, desde o principio, vía xente que memorizaba por completo as súas charlas e todo o que quería contar e saía super solto e demais. Eu vía que eu sempre necesitaba pois un apoio de levar, pois, por exemplo, unhas tarxetas con palabras clave apuntadas para que non se me esqueceran as cousas e demais. E sempre me frustraba porque sempre intentaba non ter a necesidade de sair con iso. E claro, logo, pois, o pensei e digo, pois, é como o tema de dormir, por exemplo. Eu sei que durmo, necesito dormir 9 horas porque senón non funciono. Cando vou de viaxe por aí con xente que durme menos, pois eu me acabo perdendo plans porque eu necesito dormir. Pois isto é o mesmo. Hai mañá, pobre Laura. Sí. Por culpa de Fran da Lobeira, macho. Sí, porque ademais mañá teño un día super longo, pero bueno, te lo perdono.
Claro, pero ese é o rollo. Se eu necesito sair con tarxetas con palabras clave, por que non o vou facer se é o que necesito? Claro, Realmente o que importa é como, o sea, o que eu estou contando, non ao final o que non importa é, tanto se levo ou non as tarxetas. ao final eu descubrín co tempo facendo contido, estás facendo o contido que ti verías. Pois aí Claro, vamos. É dicir, ao final estás facendo o contido que ti verías, ou que ti consumirías, ou que ti escoitarías nun podcast. Entón, esa é a historia. Me sigan 10, me sigan 100.000. Si eu o que fago estou contento con iso e pouco a pouco, no meu caso moi pouco a pouco, vou tentando mellorar cousas, vou alixeirando os logos, vou aprendo pois a iluminar e fago pois cousas, no, coa luz que teño, que tampouco teño 14.000 focos. Teño aquela lámpada dali detrás da árbore de crachás, que algún día vos mandarei unha foto, e teño este foco de aquí. É dicir, é o que teño. Co que teño que intentar. Claro, tes que tentar facer o que poidas, ¿no? Pero ves esa melloría, o sea, ti empezas a ver os primeiros vídeos de Pingando e ves os últimos e hai unha evolución e é do que se trata. Non se trata de que o primeiro vídeo e o último sexan iguais, cos mesmos erros de audio, cos mesmos erros de edición, cos mesmos erros narrativos, coa mesma granulación de cámara, é dicir, ao final ten que haber unha pequena evolución, algo, non sei. Sabes? Eu, por sí. exemplo, claro, eu acostumado a traballar aquí, no, nesta suite que teño diante e todo o rollo, pois facía as cousas super grandes, no? Porque claro, eu non as vía. Aquí ves en pequeniño, entonces eu non as vía, entonces facía super grandes as cousas. Espera que lle vou dar volume á pantalla que se non se apaga. Pero co tempo, cando me vin por primeira vez na pantalla de miña curmá, que ten 60 non sei cantas pulgadas, e vin aquel tubo de neón que era deste gordo, entendes? Na pantalla, dixen eu, ao mellor hai que facelo máis pequeniño, sabes? Máis cuco. E esas cousas valas mellorando, é dicir, a ver, eu, por exemplo, vou ler este comentario como se o dixera eu estou agardando que alguén faga unha liga GeoGuessr para xogar eu. Claro, tamén. Así xogamos Madialevo máis eu na liga GeoGuessr que faiga alguén máis. Sabes? Porque Madialevo además pon aos xoves que eu non podo. Entón, nin xoga Madialevo, nin xogo eu. Eu vou facer o Mortal Tute, que carallo. Mira unha cousa, fálame levemente, porque estamos na hora e 27 xa, e sei que és unha persoa que durme moito, xa o dixeche varias veces, non sei pa qué. A Non sei estas horas xa debería claro, estar dormido, claro, pero pero bueno, pero como tes o superpoder de que vas tocar a almofada e vas dormir, non como a min, que vou quedar media hora ou 3/4 activado de estar aquí pensando e dándolle a cabeza. Entón, fálame dese voluntariado na Asociación Ámbar. pois a Asociación Ámbar é unha asociación de terapia ocupacional para persoas con discapacidade psíquica, sobre todo. Están en Ribeira. Eu os coñecín porque eu en Ribeira estiven varios anos facendo boxeo e o meu entrenador e o seu irmán colaboraban coa asociación porque é certo que é unha asociación que leva moito o deporte por bandeira, que ao final é unha ferramenta super útil tanto para manter unha vida activa para persoas que normalmente por moitísimos motivos as súas familias ou a sociedade non lles deixa ter unha vida activa, como ademais unha maneira de socializar, de crear lazos e demais. Entón, eles unha vez ao ano organizan unha carreira na que eu nunca corrín, a verdade, é unha tarefa que teño aí pendente, pero, bueno, organizan unha carreira e tamén fan distintos como campeonatos de distintos deportes. Creo que fixeron algo de vela, de boxeo tamén facían cousas, bueno, distintas cousas. Entón, claro, eu acababa de chegar a Ribeira, tampouco coñecía moito, vin o que facían na asociación, me gustaba, e decidín achegarme. E a verdade é que foron uns anos
bastante chulos. Realmente tampouco facía moitísimo, o sea, eu estaba por ali e chegaba e me dicían pois para que aula podía ir. Ás veces ia á aula na que facían cestos de mimbre, outras veces, pois mira, acabei organizando xunto cunha das chicas que traballaba ali, acabamos organizando un taller sobre menopausia, porque a ningunha das mulleres que estaba ali no centro lles explicaran o que era a menopausia, cando unha delas xa chegara a menopausia e a outras lles quedaba nada para chegar e non sabían nin que era, nin como xestionalo, nin nada. Así que igual eso tamén contribuiu a pingando. Pois mira, quedan 2 preguntas só. A Vouche ver, pedir que me digas que pregunta agardabas que che fixera e non che fixen. non o sei, é que realmente non esperaba nada. O sea, eu esperaba vir aquí, sentarme e... É que te No, bombardearan. no, realmente esperaba que fose máis tipo conversa, como está sendo. A Que mí ben. eso de que me bombardeen con preguntas non me gusta moito. No, a verdade é que non o sei. Non hai ningunha que agardaras que non che fixera, non? Creo que Bueno, non. entón que non ven. E agora, por último, a última pregunta, vouche pedir que me deixes unha pregunta para MJ Pérez. MJ Pérez, que se diría en galego, supoño. Cuau. Non Eh, non MJ Silvar, que lle chamei unha vez a unas conversas. En serio? Sí, tío, despois, Pero por qué? cada vez que a vexo pídolle perdón por iso. Dime, no, que está guai, tío. Vale, unha Jo, pois pregunta. non sei, porque claro, eu falei con MJ de cousas moi interesantes. Así algunha vez que coincidimos. Déixame pensar, Podes ir falando, que penso moi lento. Poñemos outro anuncio. Non o sei. Como algo así como que canción lle gustaría ter escrito. En plan, que as coitas e che dá rabia do boa que é porque che gustaría tela escrito e por que lle gustaría tela escrito. O sea, que canción te dá ciúmes, ¿no? Pero ciúmes de... Sí, non hai vos. Os ciúmes son ciúmes. No, o sea, de eu quero ser a persoa que escribiu isto. Sí, vale, ciúmes. Bueno, vale. Bueno, Lau, moitísimas grazas por ter pasado polas conversas da Lobeira, moitísimas grazas por ter comezado esta quinta tempada, quinta ou sexta, a verdade non o teño nin claro, non o teño claro nin eu, pero xa pasamos das 100, se non vistes 100 conversas de Fran da Lobeira e alguén máis, non estades na Lobeira. Dito isto, como sempre, vou vos dar, bueno, moitas grazas a Laura por pasar por aquí. Unhas palabras, se queres, pódelas dicir para te despedir. Gracias. Nada, jo, moitas grazas a ti Falaba que dixera, por teño sono. No, non teño tanto sono, pero eso é porque o estou pasando ben e agora cando desconecte me virá todo de golpe. Pero nada, jo, que moitas grazas por invitarme a vir e por preparar tamén as entrevistas, que así dá gusto, paseino moi ben. E moitas grazas tamén a xente do chat, a conversa sobre teclados, super interesante, eso sí era algo que non esperaba. Enigma. Moitas grazas a todas as persoas que pasaron por aquí, grazas polo voso tempo, sabedes que valoramos moito, moitísimo, o tempo da xente que nos adica, sobre todo o tempo que nos adica aos que estamos diante dunha cámara ou facendo vídeos ou algo, cando pasades o tempo vendo un vídeo, e aínda por riba comentades, e aínda por riba dicides, oe, gustoume isto, oe, fíxome gracia isto outro.
Médranos o peito moitísimo, penso que é común. Teño outra cousa que dicir, perdón, Vou aproveitar para facer un pouco de spam, xa Por que suposto. se a xente chegou ata aquí. O que dicía antes das charlas, se as queredes contratar, genial. Me escribides un correo, un mensajito por Instagram, suficiente. No, pero o que quería dicir é que este domingo vai sair un vídeo en YouTube moi interesante sobre todo o que significa ter sexo seguro, que non é o que esperades. E aproveito que hai 2 semanas saquei un sobre a submisión química, que por desgraza é un tema que estas semanas pues, está bastante enriba da mesa e que realmente sí creo que é moi interesante porque falei con Manuel Isorna, que é un dos maiores expertos que hai aquí en Galicia sobre este tema. Iso, que é moi interesante. E aí o deixo. Pois nada, para contratos e demais, andades un DM, un direct message, un mensaxe directo, e ela encantada de irvos contar cousas a asociacións, colexios, teatros, estadios, quen sabe, e nada máis. Bueno, o dito, o que estaba dicindo, moitas grazas polo voso tempo, grazas por estar aí, vémonos noutra, estou chegando, e nada máis. Vémonos para a semana que ven, o luns, no primeiro luns de TEA da tempada, que falaremos dos affaires du poisson, o sea, os affairs dos velenos, vale? Que nos traerá a Melody aí unha historia super truculenta, super chuli. Vémonos noutra e apertas. Aportar unha onda que fai venir a rocha e as nosas mans conmovides e o sol medran con corta de mares e interiores faise o conte segredo que un día un alquimista mesturou con bo xeito. Así comezaron as crónicas, así as verbas fluíron.